transano desde os últimos 5, polo menos, ou 6 que eu recorde. Este partido está nunha situación de práctica mortalidade. O partido a nivel federal non existe, non é referente prácticamente de nada. O partido socialista a nivel español nunca estuvo nunha situación peor da que está hoxe. E non por un problema de que Alfredo Pedro Rubalcaba non sexa unha persona capacitada, sino por unha cuestión para mí fundamental, e é que non ten credibilidade. E non teño nada contra ele, todo o contrario, que ninguén me malinterprete. A nivel autonómico, eu creo que non se pode agora, respaldo por completo o planteamento do secretario xeral, e estou totalmente de acordo co seu discurso de facer primarias, de facer o Congreso, etc., de interpretar os estatutos de unha maneira que poidamos facer primarias, etc., etc., etc. Pero mirade, eu levo 6 anos defendendo eso, 6 anos que levo no Comité Nacional, levo defendendo as listas abertas en nome da nosa agrupación, levo defendendo as primarias no nome da nosa agrupación, levo defendendo que os mandatos teñen que estar limitados como moito a 8 anos, no nome da nosa agrupación. Levo defendendo que nos comportemos dunha maneira que creo que non nos comportamos, compañeros, o digo con autocrítica e con sinceridade. E creo, compañeiro, que somos o partido político que está máis en sintonía a nosa ideoloxía que a inmensa maioría da xente. Sin embargo, a xente non nos quere. E a xente non nos quere porque ve que nós nos queremos a nós mesmos. Un partido político se falaba de Ceferino. Onte eu estuve na homenaxe a Ceferino en Santiago. A mí gustaríame que moita xente que fala de Ceferino, eu que critiquei, que discutí moito con el, que tive moitísimos problemas con el de todo tipo, e que nos últimos anos tive un acercamento grande a el. Eu quero comentar que se a xente que fala tamén de Ceferino agora apoiar as súas posicións en moitas ocasións, o partido tería outros resultados electorales e funcionaríamos de outra maneira. Pero non falo só de Ceferino, falo tamén de César Emilio Ferreiro, que ninguén se acorda que era militante do Partido Socialista e que estuvo a 500 votos de ser diputado. Ou, por exemplo, por comentar algún compañeiro daqui de Santiago, Israel Díaz Pardo, que morriu recentemente, que iba nas nosas listas nas municipais. Digo nas nosas listas porque, ainda que eu son secretario xeral da Baña, vivo e traballo en Santiago, non? Por iso digo, compañeiros, que cando un partido non respecta, non quere a súa xente, non ten capacidade histórica para recordar os seus mellores compañeiros e compañeiras, ese partido está moi enfermo. E nós, compañeiros, ou collemos o toro polos cornos dunha vez, e de verdad, non agora, porque agora se nos dixe as primarias? Porque agora sí, non hai 3 anos ou 4 anos? O mellor estaríamos na Xunta de Galicia, non por as primarias, sino por todas esas cousas de listas abertas, de limitación de mandatos, de democracia real, de participación activa da xente. Por que non se fixo eso en ese momento e se fai agora? Por que temos que ir por detrás da xente cando a xente nos está comentando estas cousas todos os días? Por que non o facemos desde o principio? Por que temos que retrasarnos? Se non somos a vanguardia, se as nosas ideas son as mellores, se non sabemos que a xente, fundamentalmente en Galicia, en España e no mundo, remato, é socialista ou ten polo menos moita cercanía as nosas ideas. Nada máis e moitas gracias, compañeros.